A intelixencia artificial converteuse nunha parte esencial das nosas vidas, tanto no ámbito laboral como no social, transformando a maneira na que vivimos e traballamos. Que é realmente a intelixencia artificial? Son sistemas capaces de realizar tarefas que requiren dun proceso de razoamento e que se asocian cos seres humanos. O eido da intelixencia artificial é moito máis amplo do que pode parecer, e divídese en subcampos de investigación e desenvolvemento. O que antes parecía reservado para grandes corporacións agora está ao alcance de pequenas e medianas empresas grazas a ferramentas máis económicas, fáciles de usar e deseñadas para non requirir coñecementos técnicos avanzados. Como calquera transición tecnolóxica, aproveitar a intelixencia artificial require un pequeno esforzo de adaptación, mais os beneficios en produtividade, competitividade e innovación fan que o esforzo pague a pena. O AI Act será o marco legal que regulará o uso da intelixencia artificial na Unión Europea. O seu obxectivo principal é garantir que a intelixencia artificial se utilice de forma segura, ética e transparente, protexendo os dereitos fundamentais das persoas. A adopción da intelixencia artificial por parte das empresas require prestar especial atención ás normativas e regulacións vixentes. Isto implica garantir que calquera uso de datos persoais a través de ferramentas de intelixencia artificial se realice respectando sempre a súa privacidade e protexendo a confidencialidade da información. Ademais, é importante que as empresas sexan transparentes no uso da intelixencia artificial, especialmente cando este inflúe en decisións que afectan a clientes ou persoas traballadoras. Inda que a intelixencia artificial sexa quen de automatizar tarefas, a responsabilidade sobre os resultados recae sempre na empresa. Guía de boas prácticas. O uso da intelixencia artificial pode ser un gran aliado para a túa empresa, mais é fundamental aplicala de maneira segura e efectiva. Estas recomendacións clave permiten tirar o máximo proveito da intelixencia artificial. Con estes consellos, calquera empresa, sen importar o seu sector, pode dar os seus primeiros pasos no mundo da intelixencia artificial con confianza e responsabilidade. Usa a intelixencia artificial de forma segura. Sé consciente dos riscos. A intelixencia artificial é poderosa, mais, do mesmo xeito que os humanos, non é infalible. Utiliza cun enfoque crítico. Non compartas datos privados ou confidenciais con ferramentas de intelixencia en liña non reguladas. Infórmate sobre como funcionan as solucións que utilizas e as súas políticas de privacidade. Conciencia en ciberseguridade. É crucial trasladar ás persoas traballadoras os riscos de compartir información con sistemas descoñecidos. Comeza con pequenos pasos. Aplica a intelixencia artificial en procesos sinxelos, identificando necesidades concretas, e mide o seu impacto antes de expandir o seu uso. Experimenta con solucións accesibles como os asistentes virtuais e opta por solucións económicas e fáciles de integrar. Forma as persoas traballadoras en como interactuar con ferramentas de intelixencia artificial e os seus beneficios e riscos. Adopta un enfoque no cal a intelixencia artificial é unha ferramenta complementaria, non unha substitución. Motiva aos equipos para experimentar con intelixencia artificial nas súas tarefas diarias. Mantén o control e revisa. Asegúrate de que as ferramentas estean aliñadas cos obxectivos da empresa e, se non é o caso, proba con outras solucións que se axusten máis ás túas necesidades. Revisa periódicamente os resultados e axusta as solucións segundo os teus obxectivos. Mantente atento a ferramentas sinxelas e accesibles que poidan axudar a mellorar o teu día a día sen perder de vista o que fai única a túa empresa. A intelixencia artificial pode parecer complexa e abafadora, mais existen ferramentas accesibles e de calidade que facilitan a súa adopción e uso. O software libre é aquel que respecta a liberdade das persoas usuarias, permitindo usalo, estudalo, modificalo e compartilo libremente. Baséase en principios de colaboración e transparencia, ofrecendo acceso ao código fonte para que calquera empresa ou particular poida adaptalo ás súas necesidades. Grazas ao software libre, moitas empresas poden acceder a tecnoloxías de intelixencia artificial de forma máis económica e personalizada, permitindo innovar e ser máis competitivas sen grandes investimentos iniciais. Estreitamente relacionado co software libre, atopamos o concepto de intelixencia artificial de código aberto, un enfoque clave para democratizar o acceso a esta tecnoloxía. Profesionais e desenvolvedoras de todo o mundo traballan conxuntamente en comunidade para mellorar e expandir as capacidades de intelixencia artificial. Algunhas ferramentas de intelixencia artificial de software libre ao teu alcance.
Stable Diffusion é un modelo de intelixencia artificial de código aberto desenvolto por Stability AI. Está deseñado para xerar imaxes a partir de texto ou realizar tarefas relacionadas con edición de imaxes. Automatic 1111 é unha interface gráfica de código aberto para Stable Diffusion, deseñada para facilitar o uso do modelo xenerativo sen necesidade de habilidades ou coñecementos técnicos avanzados. Anything LLM. Trátase dunha ferramenta de código aberto que permite o uso e personalización de modelos de linguaxe sen necesidade de experiencia técnica avanzada. É ideal para empresas que busquen automatizar tarefas de linguaxe sen alto custo nin dependencia de servicios externos. Integra a intelixencia artificial no día a día da tua empresa, sempre dende un enfoque crítico, ético e responsable, grazas ao software libre.